A veciña de Vilariño e vicepresidenta da Asociación O Batuqueiro, Silvia Fernández, será o número 3 na candidatura do Partido Popular de Cambados ás eleccións municipais de maio. Persona activa, persona que ten ganas de velar polos intereses dos seus veciños e, bueno, pues ela mesma me dixo, sí, eu estou encantada de acompañarvos, pero fundamentalmente vou defender os intereses dos meus veciños e da parroquia de Vilariño. E dixen que me agradaba escoitar esas palabras porque precisamente para eso pois fichamos como falan en términos futbolísticos, por eso fichamos a Silvia, non? Silvia Fernández dá o salto á política convencida das posibilidades do equipo que está a deseñar o Partido Popular, con Luís Aragunde á cabeza. Tamén advirte que o seu traballo será polos veciños das parroquias, especialmente da de Vilariño. Eu considero-me unha veciña máis que aposta por dar un paso adiante, porque considero que outra forma de política municipal é posible, unha política que sea responsable. Dou un paso adiante en esta candidatura porque considero que é unha candidatura nova, con novos aires, unha candidatura responsable, formada, e como ben dixo Luís, eu veño a traballar por e para os veciños de Vilariño, para os veciños de todas as parroquias. Non veño a traballar por un partido político. Mellorar as casas de cultura das parroquias ou a promoción de actividades para os maiores do rural son algúns dos obxectivos que se marca coa súa entrada na política. Temoslle que acercar esas actividades a esas persoas maiores que non estén pechadas nas súas casas, que poidan sair, que poidan falar con outra xente da súa idade, que poidan traballar memoria, que poidan traballar en gimnasia, que poidan distraerse en xeral. Eu creo que dentro do Partido Popular e cos proxectos e cas propostas que queremos levar a cabo podemos conseguir que eso se leve e que se leve a cada unha das parroquias. Silvia Fernández sumas así ao proxecto popular. A semana pasada Aragunde desvelaba que a abogada cambadesa Sabela Fole será a súa número 2.